As grandes sufridoras foron, sen dúbida algunha, as mulleres republicanas, verdadeiras heroínas, esposas, compañeiras, aboas, nais, irmáns, fillos e fillas de todos aqueles republicanos asusticiados e represaliados. Moitas mulleres pasaron pola prisión, rapado de pelo, aceite de ricino e, sobre de todo, polo desprecio das persoas que creían eran amigos e vos, viciñas ou viciños. Foron tempos de dolor, sufrimento, represión, mortes, censura, fame e sacrificio, moito sacrificio. De seguro que podíamos falar de Manuel Abad, Dolores Domínguez, María Álvarez, María Luz Pacheco, Concha Andrés, Purificación González, Ángela Iglesias, Avelina Vicente, María Encarnación Sobrino, María Concepción Castro, Josefa García, Isaura Gómez, María Álvarez ou Josefa García Segret. Mulleres escarnecidas, homes mortos como feras, rapaciños esmiolados, porque dis que roxos eran. Mozas marcadas a fogo ou rapada a cabeleira son paseados polas rúas como obxecto de befa. Cita de don Ramón Rei Baltar. María Rosa era natural de Póvoa do Bracín, casada con Francisco Lloret, Quico Lloret, o que estivera na emigración na Argentina, empregado municipal e dono da pensión Bar Argentino na Rúa Calvario, secretario do Club de Artesáns e membro da Agrupación Republicana da Guarda. Foi fusilado o 9 de decembro de 1936 na Alameda de Tui, e nunha carta pasado pola censura escribiu: María, a ti te pido mil perdones en este día que hace 13 años de nuestra primera amonestación. Y qué desgraciada te hice. Perdón, mamá, nunca me maldigas. Quiere mucho a nuestros queridos hijos. Unha vez finado Francisco Lloret, María Rosa debe empeñar as poucas ollas que tiña a unha usurera coñecida como a Pancha, que nunca devolveu as ollas pese a darlle á familia os cartos con intereses. Os militares obrigaron a María Rosa pagar o féretro na fe e levar ata o cemiterio de Tui. Segue ca pensión Bar, que tuvo que apechar con varias multas e ata o peche por cuestión que os que mandaban lle buscaban para vexarla por roja. María Rosa Lagos continuou sendo perseguida sen ter en conta para nada as máis elementais normas de caridade, solidaridade, paz e perdón. O de perdón é un dicir porque nada había feito. Clausurándolle a casa de huéspedes e embargándolle os bens. O 27 de novembro do 46, o director xeral de Turismo autoriza a reapertura da casa de huéspedes El Argentino, pensión completa, 12 pesetas. Aforo para 23 personas. Algúns dos fillos debían ir a comer ao auxilio social na Rúa Colón, porque os cartos non chegaban. Menos a Naira Abigail, a filla maior, que se negó a comer de la mano de los que habían matado a su padre. Como niña que era, tenía su dignidad. Me relatou tamén a Nair que hasta un falangista, hijo del estanquero, pistola en mano, amenazó a mi madre para que se acostara con él, cuestión que no llegó a conseguir. Antes de ser clausurada a casa de huéspedes, debeu facer fronte a unha denuncia anónima, chegada do Tribunal Provincial de Menores de Pontevedra, obrigando a entregar o 28 de xaneiro de 52 o fillo menor de idade que tivera cun cliente hospedado, viudo e taxista do que se namorou, nacendo Artemio Lagos Martins, aumentando a familia a 8 fillos. Ao final, logrou que non o levase. María Rosa Lagos Amorín falece o 20 de abril de 1993
aos 80 anos de idade. Pero antes xa habían fallecido a meirande parte dos fillos, agás Anaír e Celia. A historia é máis amplia.